Vamos coa cuarta semana da preparación da Maratón de Madrid, pautada por Toño Matalobos. Faltan 3. Luns foron 14 km de rodaxe en progresión. Martes foi a descanso, xa que tiven co fisio para poñer os músculos no seu sitio despois do trail da semana anterior. Mércores foi día de series, con 25 minutos de quecemento, máis 6 por 50 metros recuperando 1 minuto 30, máis 3 por 3 km recuperando 1 minuto 30, máis 5 minutos extra de recuperación, máis 3 por 1 km recuperando 1 minuto 15, máis 4 por 600 recuperando 50 segundos, máis 5 minutos para soltar. Día duro, bailaban as pernas soas tras acabar o adestramento. Xoves foi 1 hora de rodaxe para recuperar. Venres, 14 km de rodaxe a ritmo. Sábado, día de activación con 20 minutos de quecemento, máis 5 por 1 minuto, recuperando 2 minutos, máis 4 minutos para soltar. E domingo foi día de competición, onde estiven na media maratón Big Bay. Acabando así a semana con 96 km, todos os adestramentos dentro do planeado. Teño un sólido aí que me está dando un pouco a lata, pero só é ao principio, mentre non acabo de quecer. A competición de hoxe pois foi perfecta, as sensacións estupendas, así que ata se me fixo curta a carreira. Seguimos!